explosión de novos contagios na comarca do Carballiño preocupa as autoridades sanitarias. Un único concello está libre de COVID e os demais medraron exponencialmente na última semana. Para os mozos de entre 16 e 35 anos que viven nos concellos da comarca do Carballiño e tamén no concello de Avión, hoxe pola tarde no pabillón polideportivo Paco Chao realizouse un cribado voluntario para que se completaron as 3.000 plazas convocadas a maiores polo Sergas. Bueno, pues hoy hemos venido aquí a hacer este cribado en el Carballiño porque ha habido un aumento de la incidencia en toda esta zona. Sobre todo se ha detectado un aumento en la población joven, pues de 16 a 40 años, y es la población que hoy está invitada a venir. Hay un porcentaje que ha podido autoinscribirse en la página web y otros que vienen aleatoriamente. Bueno, non sei se, segundo a experiencia destes últimos cribados en Ourense, Barbadás, por exemplo, a xente desta franxa idaria anímase a participar ou é un pouco máis complexo? Bueno, es un poquito más complicado. La verdad es que es el grupo donde notamos que tenemos una peor asistencia. Pues no sé, a lo mejor está también motivado porque hay mucha gente que no está aquí, sigue figurando aquí como empadronada o tal, pero pues están trabajando fuera y a lo mejor pues hay gente que no quiere venir. Entonces por eso un poco animamos a todo aquel que venga y si no, pues que cuando vuelva a haber otro cribado que se autoinscriba, que son solo 10 minutos y que es una contribución muy importante para frenar de una vez por todas esta pandemia del COVID-19. Os últimos cribados realizados na cidade de Ourense e Barbadás deixaban resultados preocupantes coa detección de 40, 51 e 23 positivos respectivamente nos tres que se realizaron. Para o de hoxe, seguindo con esta trayectoria, agárdase que sí haxa positivos en COVID. Bueno, yo creo que a lo mejor quizás la liberación un poco de las restricciones que hemos tenido en el último mes, el ocio nocturno y si no, ya no en locales, ¿no? Sino las imágenes que hemos visto, ¿no? de botellones, de no respetar las medidas básicas de mascarilla y probablemente sea eso, ¿no? Bueno, quizás alguna expectativa do resultado que pode haber hoxe aquí? Bueno, pues un poco viendo lo que hemos encontrado en estos cribados que estamos haciendo en población joven, pues esperamos encontrar positivos. O presidente da Xunta de Galicia compareceu esta mañá para dar conta das medidas acordadas polo Comité Clínico na reunión mantida onte pola tarde. É certo que estamos a falar dunha onda distinta, centrada maioritariamente nas persoas menores de 40 anos, incluso con máis intensidade nas persoas menores de 30 anos que aínda están sen vacinar por ausencia de vacinas. E, polo tanto, a presión hospitalaria está lonxe dos niveis que se acadaron en xaneiro, do mesmo xeito que, afortunadamente, a taxa de mortalidade tamén está sendo menor que en meses anteriores. Pero tamén é certo que estamos nunha situación onde os datos son realmente preocupantes. Na noite do próximo venres ao sábado pasan o nivel alto os concellos do Carballiño e Avión e mantéñense Ourense e Barbadás. Isto suporá un aforo do 50% no interior e do 50% no exterior dos bares e restaurantes. Só será necesario presentar o certificado de vacinación ou o test negativo para acceder ao interior destes locais. O ocio nocturno queda pechado no nivel alto e no máximo de restriccións. E Boborás e Beariz suben o nivel medio, no que continuará Ribadavia, o que suporá tamén un aforo do 50% tanto no interior como no exterior dos locais, pero neste caso non será obrigatorio presentar o test diagnóstico negativo en coronavirus. E tamén con este obxectivo de non castigar de forma desproporcionada a determinados sectores económicos, o Comité Clínico ten decidido establecer un control de acceso que garanta unha restauración e hostalería seguras. Deste xeito, exixirase para acceder ao interior dos locais da hostelería nos concellos en nivel máximo e alto algún de estos tres documentos sanitarios. Ou ben acreditar certificado de vacinación completa, ou ben unha proba negativa nas últimas 72 horas, ou ben acreditar ter pasado a infección. Os menores de 12 anos
Quedarán exentos de acreditar calquer tipo de estes documentos e con este requerimento o que buscamos é a máxima seguridade o tempo de evitar o peche de bares, restaurantes e cafeterías, aínda que o Concello este no nivel máximo de restriccións ou no nivel alto. Búscase incrementar a participación, ademais, nos cribados dos menores de 40 anos, xa que, como indicaba antes, a día de hoxe só están acudindo 4 de cada 10 menores de 40 anos aos cribados. Quedarán prohibidas as reunións entre non conviventes de máis de 6 persoas nos interiores, tanto públicos como privados, e de 10 persoas nos exteriores. E tamén quedarán prohibidas as reunións de persoas non conviventes dende a 1 da madrugada ata as 6 da mañá nos concellos con nivel alto e máximo e dende as 3 da madrugada ata as 6 da mañá no resto dos concellos. Estas últimas medidas aínda deben ser aprobadas polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A situación de novos contaxios na comarca do Carballiño preocupa as autoridades sanitarias. Os contaxios medraron exponencialmente na última semana. Para os mozos de entre 16 e ata 40 anos que viven nos concellos da comarca do Carballiño e tamén no concello de Avión, realizouse un cribado voluntario. O resultado deixaba 15 positivos, unha cifra que as autoridades sanitarias esperaban tendo en conta os cribados realizados tamén na cidade de Ourense. E unha participación do 46,3%, o que se traduce en 1.388 test dos 3.000 previstos. Varios dos asistentes alertaban de que foran citados 2 veces, o que puido influir tamén na baixada da porcentaxe de participación. Nos últimos meses, a COVID-19 foi evolucionando non só en como actúa, tamén na súa composición, dando lugar a diferentes variantes. Na terceira onda, a preocupación fíxose notable polas versións británica e sudafricana. Agora temos que facer fronte á variante Delta de orixe indio, que, segundo os expertos na materia, presenta un risco de contaxio moito máis alto. A terminoloxía que se utiliza agora para a súa designación baséase no alfabeto grego. ¿Qué pasó con estas variantes? Que realmente el virus, como todos los virus, este virus no es distinto, busca reproducirse y busca ser más fuerte. Lógicamente se siente atacado, entonces busca ser más fuerte, entonces hacen mutaciones. Acordaros, por ejemplo, en la gripe común, la vacuna de un año a otro muchas veces varía. ¿Por qué? Porque ha variado el virus, pero a lo mejor no ha variado el virus en el sentido de que sea otro virus distinto, sino que es un virus que ha mutado. O sea, cuando el virus se acostumbra a estar en un ambiente común, en una sociedad común, pues eso, busca reproducirse y busca hacer unas mutaciones que lo hagan más fuerte. ¿Por qué se ha cambiado? Porque mucha gente a veces te pregunta que, yo ya me lío un montón, porque es que hablaban de la variante británica y ahora es que hablan de las alfa, de la delta, de tal. Bueno, lo que se hizo fue un poco, para no estigmatizar a esos países, es decir, variante británica, y decías tú, va para los británicos. Venía un tío y decían que era inglés y ya casi le escupías, saque de ahí. Entonces lo que hacen es decir, la variante británica se convirtió en la variante alfa. Entonces cuando se habla de variante alfa, se habla de la variante británica, que fue la primera que apareció. En realidad se está utilizando el alfabeto griego para eso. Que con que sigamos así, vamos a terminar con el alfabeto griego y habrá que empezar con otro. A hostalaría do Carballiño acostuma acoller nestas datas a turistas de Galicia, de toda España, así como de América. Nesta época de verán son moitos os que adoitaban vir a nosa vila a desfrutar da gastronomía local e os hostaleiros capean estas novas medidas da mellor mañeira posible nunha tempada que debería ser a de maiores ingresos económicos. Bueno, yo en verano tengo la gente de aquí, mis clientes de todo el año, que me vienen y ahora mismo están viniendo menos por el miedo que tienen a la gente que viene de fuera que esté contagiada. Y de hecho hay pueblos enteros, que hay más de 30 personas en un pueblo que igual ahora en verano, que igual en invierno no tiene ni 100 habitantes y hay más de 20 o 30 contagiados. Y claro, eso es muy mal, la gente de aquí tiene mucho miedo y no viene al negocio muchas veces por la noche y no vienen menos que antes, por el problema que hay en Carballiño en este momento, porque se habla de 100 y pico.
Os restauradores non ven mal estas medidas, aínda que botan de menos aumentar o horario de apertura. Consideran que así os clientes poderían estar máis seguros coas medidas sanitarias dos locais e non se producirían tantas aglomeracións en parques ou outras zonas onde adoitan a producirse botellós despois do peche dos locais. Creo que mejoraremos un poco, porque nos facilitan en el interior el 50%, el 30% casi hay que cerrar. Y la terraza el 50% también. Y en principio podemos mejorar un poco, salvo con esas restricciones de que al cliente hay que pedirle la documentación de que está vacunado, de que pasó el COVID, la documentación que le hay que pedir para que pueda entrar al interior del establecimiento. Pero bueno, el tema es que el horario de cierre, si lo ampliasen un poco más, estaría la gente mucho más controlada en los negocios. Y no poner restricciones de 1 a 6 de la mañana, que no pueden haber convivientes más de 6 en la calle y tal. Eso es malo, porque la gente es incontrolable y no la dan controlado. Entonces lo mejor sería controlar un poco los negocios con las prescripciones que están ahora mismo. Las prescripciones están ahora mismo en auge, entonces sería importante que nos dieran más horario para controlar más a la gente, y la gente estaría hasta las 2 de la mañana o hasta las 3 de la mañana y se iría para casa, y de otra manera no, se van a casas, a pisos, y eso es malo. Ahí es donde viene el problema mayor del contagio. Esta semana, o próximo xoves, exactamente, será o último día para solicitar as axudas derivadas pola COVID-19 do Concello do Carballiño. Dende a Administración local animan a todos a que presenten a solicitude en forma e tempo. As axudas finalizan este próximo xoves. Bueno, pois dicir que todos aqueles que traten de acudir cuanto antes a elas, porque, como ben sabedes, para aquelas son axudas para aqueles que sufriron o peche temporal ou total durante esa data, durante esa época, que, bueno, ben ditaminada, como ben dixen, pola Xunta de Galicia. Desde o Servicio de Orientación Laboral do Concello do Carballiño, 2 traballadoras están continuamente coas axencias, coas persoas que asesorando, dicíndolle como teñen que facer as cousas, e que, por favor, que presenten ben as cousas para que despois xa non haxa problemas nin inconvenientes para que non poder dalas e adjudicalas. E que oten aquelas tamén, aquelas persoas que saben que poden telas e non trabucar a Administración, porque verdadeiramente o que fan é prexudicar o resto da xente que ten dereito a elas. Os gastos subvencionables están orientados a dar apoio para o mantemento da actividade e reducir as consecuencias económicas derivadas das declaracións dos estados de alarma e a necesaria adaptación á nova realidade provocada polo COVID-19. Os límites máximos de subvención por beneficiario serán de 1.000 euros. Esa cantidad que por segunda vez o Concello do Carballiño pon en marcha, pois, bueno, somos concellos que verdadeiramente, pois, esa aportación que se fai ao comercio e a hostelería e os autónomos en xeral, pois somos un exemplo que nos copiaron outros moitos concellos en eso, en outras cousas, e que todavía vamos a estar aí apoiando. Esperemos que dunha vez por todas pois podamos salir desta maldita pandemia que temos encima e que recuperemos pouco, pasiño a pasiño, a nosa economía. Por favor, tamén lle pido a todos os ciudadanos xóvenes, medianamente xóvenes, maiores, todo o mundo, que sexamos conscientes do que nos estamos a xogar e que dependemos única e exclusivamente de nós mesmos. Entonces, por favor, conciencia, que as normas tamén que nos las ditaminen claramente, que os concellos estamos a sufrir moitas veces, ou a policía está a sufrir acosos e cousas de que verdadeiramente pois non se dá chegado a todo. Entonces, oye, por favor, que as cousas que queden clariñas, porque cuanto máis claras queden, máis claras quedan para todos. Repito e reitero, conciencia a todos, porque estamos en unha situación crítica. En pasados días foi presentado no Concello do Carballiño un estudo que detalla situacións altamente preocupantes sobre comportamentos dunha parte da xuventude da vila. O alcohol e as apostas son os principais problemas entre a xente nova. Para Espazo Común faise urxente tomar determinacións dende a institución municipal para axudar a paliar esta dinámica que pon en risco a saúde e a economía de moitas familias.
Temos de presentar unha moción, unha proposta de espazo común para que dende o Goberno municipal se tome moi en serio ese estudo que eles mesmos presentaron hai menos dun mes, no que se nos indica, o que trasluce que hai certo problema, en maior ou menor medida, pero un problema evidentemente social, pois cos efectos das condutas adictivas, sobre todo pensando na xuventude, non? É fundamental que as administracións, comezando pola máis cercana, pola máis pequena, que é o Concello, a que está máis a carón dos veciños, se tomen medidas, porque dende ese estudo queda moi patente que cada vez máis é frecuente ou habitual, desgraciadamente, que entre a xente nova xa unha relación demasiado intensa co alcohol ou un hábito demasiado frecuente de xogar, apostar e demais. Como digo, convinte que se tomen medidas, non parece o camiño que tomou o Goberno máis serio, non é moi fácil de entender pois que a persoa que presentara o estudo fora o propietario da única casa de apostas que hai no Carballiño, non? Que debía haber seguramente máis concelleiros para presentalo, sin reprocharlle nada da súa actividade profesional, por suposto que é completamente legal e non temos nada que dicir, pero se estás falando de que hai un problema con algo, pois unha persoa que precisamente no Carballiño exemplifica de alguma maneira ese sector, non parece o máis adecuado para esa presentación. Ante esta situación, Espazo Común presenta unha moción na que piden ao Concello que elabore un plan municipal de prevención de conductas aditivas, no que se establezan dende charlas a escolares ata un plan para o reforzo das instalacións deportivas e dispositivos de vixilancia e información, entre outras moitas medidas. Entonces, bueno, pues a nosa proposta, lógicamente, busca ser constructiva, busca que eles mesmos sexan conscientes da importancia desta cuestión na sociedade, porque isto que trae despois son moitísimos problemas económicos e de saúde no seno de moitos fogares, que eles o tomen en serio e que entre todos poidamos construir un plan para previr, para informar, para axudar a que isto no futuro pois non vai a ser unha lacra como agora está sendo no noso pobo, polo menos. A Asociación Daniel Prado Lamas contra o cancro infantil e juvenil vai a proceder durante este mes de xullo e tamén agosto a facer unha campaña de captación de socios e de divulgación dos seus fins. O fin principal desta asociación é a loita contra o cancro infantil e juvenil en todas as posibles modalidades coñecidas. O alcalde de Beariz, Manuel Prado, fálanos hoxe sobre as actividades que organizan. A idea da asociación xurdeu dun grupo de veciños, non? Que no ese momento me plantexaron, porque como Daniel Prado era meu fillo, pois pediron autorización para poder usar, autorización tanto miña como da miña dona, para poder usar o nome de Dani para a dita asociación, porque de alguma maneira Dani supuxo un símbolo, non? Na loita durante 4 anos contra esta maldita enfermedade que é o cancro. Entón houve unha reunión, levantouse un acta fundacional, era de novembro do ano 2019, en febrero de 2020 esa asociación registrouse, douse de alta no registro das asociacións, pero atopámonos despois co tema da pandemia, non, que paralizou de alguma maneira todo tipo de actividades. Este ano unha renovación da xunta directiva, entón tomouse a idea de facer unha labor de captación de socios, porque xa hubo, digamos, bastantes persoas que manifestaron a súa intención de ser socios, entón o objetivo é mes de agosto, xullo e agosto, labor de captación de socios, e a partir de setembro, pois, lógicamente, empezará, ou xa planificarán os traballos a realizar, e xa se empezará a actuar. A conselleira Ángeles Vázquez e a alcaldesa Patricia Torres asinaron esta mañá o acordo de cooperación polo cal a Xunta vai achegar un 70% do orzamento previsto e a Deputación de Ourense a porcentaxe restante. O convenio ascende a un total de 470.000 euros. A Xunta é consciente da importancia que ten para os concellos a materialización de determinados proxectos urbanísticos para mellorar a calidade de vida dos seus veciños, dinamizar determinadas zonas, así como axudar a frear o despoboamento do rural. Ambas responsables coincidiron en que con este compromiso moi agardado tamén atende a unha bella demanda veciñal, xa que Boborás é dos poucos municipios da comarca que non conta aínda cunhas instalacións deste tipo. Tal e como indicou a conselleira, coa asinatura desta colaboración avánzase un paso importante, xa que esta rúbrica permite ao Goberno galego licitar as obras sempre que se conte co proxecto aprobado polo Concello, así como a libre disposición dos terreos nos que se localizará esta instalación deportiva. As obras serán licitadas e comezadas xa neste ano 2021.
O xefe do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe a contribución da Xunta á intermodal de Ourense e instou o Goberno central a cometer a reforma da estación de tren para completar o que será a porta de entrada do AVE a Galicia. Cun investimento da Xunta de 9 millóns de euros, Feijóo subliñou que a Administración Autonómica puxo fin á primeira fase da intermodal ourensá, consistente na terminal de autobuses, a praza e o aparcamento con 300 espazos. O xefe da Administración Autonómica aproveitou o acto para reclamar unha vez máis ao Executivo Central a promoción da nova estación do AVE na cidade e dende Ourense seguir avanzando na modernización dos ferrocarrís a Lugo, a Vigo e a Ferrol. E como representante ordinario do Estado en Galicia, pido que se cumplan os compromisos da Administración Central en Galicia. Esta estación de AVE está comprometida desde o ano 2016. A Xunta de Galicia cumpliu todo o que naquel convenio entre a Administración Central, Concello e Xunta se concretou. O que falta por cumplir é a execución da estación do ferrocarril do AVE de entrada en Galicia, que é o AVE de Ourense. Acaba de tomar posesión unha nova ministra no Ministerio de Transportes. Volverei a reiterarlle a ministra o mismo que lle reiterei ao ministro Ábalos nas reunións que tivemos de coordinación. Ourense tiña que ter unha estación de ferrocarril en plena execución desde fai anos. O PSOE de Punxín defenderá no vindeiro pleno municipal unha moción na que instan o Concello de Punxín a que se comprometa a crear un obradoiro de emprego. As concelleiras socialistas tamén lle piden ao Goberno municipal que se proceda a iniciar as negociacións necesarias cos concellos da comarca ou de comarcas limítrofes co obxectivo de incluir a Punxín na solicitude da próxima convocatoria dun obradoiro de emprego. Asemade, nestes obradoiros poderíase traballar na posta en valor do propio patrimonio que ten o municipio. Para a voceira do Partido Socialista de Punxín, Lorena Peleteiro, di que xa fai anos que no Concello de Punxín optouse pola desidia e non se puxo en marcha ningún obradoiro de emprego. E así o solicita este partido a través dunha moción para que se someta a debate no pleno ordinario que se vai a celebrar en Punxín os xoves da vindeira semana. Denuncian que durante a pandemia fomos testemuñas das fallas de control de algunhas residencias privadas, polo que tivo que intervilas a Xunta. E para que non teñamos que chegar a esa situación e que non se faga negocio cos nosos maiores, exixen un maior control por parte da Xunta, xa que o obxectivo principal é a saúde e a vida das persoas maiores. Por iso, nesta moción, Compromiso por Galicia pide que se remita á Xunta de Galicia un escrito que solicite a creación da figura do interventor público para un maior control dos centros residenciais privados e concertados para maiores. Terá plenos poderes de intervención para asegurar así a calidade dos servizos que reciben os nosos maiores. O Instituto Galego da Vivenda e Solo solicitou na Dirección Xeral de Calidade Ambiental Sostible e Cambio Climático o inicio do procedemento de avaliación ambiental do novo polígono do Carballiño e Maside. Antes de emitir o documento, o órgano ambiental debe consultar as administracións públicas afectadas. Ambos concellos deberán dar traslado das observacións que consideren pertinentes nun prazo máximo de 30 días hábiles. As grandes afeccións, peculiaridades ou dificultades que presenta a área empresarial son sobre unha liña de subministración de enerxía eléctrica de 132 kilovatios, sobre a liña de ferrocarril de alta velocidade, sobre a estrada autonómica ou 504 e sobre o regato do Barón, tendo que deixar neste caso unha banda de protección de zona verde polo estudo de risco de inundación. Na primeira fase levouse a cabo a recollida das augas procedentes da rúa Eusebio Lorenzo, que foron canalizadas cara ao colector xeral que atravesa a rúa 25 de Xullo. As obras foron adxudicadas á empresa Viacua por un importe aproximado de 40.000 euros. Agora estáse a proceder á substitución do colector da rúa Conde Vallellano coa finalidade de aumentar a sección do desaugue, pois na actualidade o cruce entre as augas procedentes de Baristo Bamonde e este colector sofren importantes retecíos como consecuencia
consecuencia da falta de capacidade do colector de Conde Vallellano, producíndose así retornos que inundan os baixos de varios edificios. Durante este mes de xullo, o Concello de Avión únese aos máis de 500 concellos que teñen a nivel nacional o servizo de Liña Verde. A través desta canle de comunicación directa, os veciños poden informar ao consistorio de defectos que detectan na localidade. Para empregar este novo servizo é necesario descargar a APP Liña Verde no teléfono móvil. O usuario selecciona o concello no que desexa denunciar o incidente, así de sinxelo. O seguinte paso é achegar unha foto do incidente e observación sobre o mesmo. Unha vez enviado, o persoal do concello recibe a notificación e procede a dar solución ao incidente detectado. Outra posibilidade que ofrece é o envío de comunicacións informativas por parte do Concello a cidadáns que así o desexen. O Concello de Avión anima aos veciños da zona a usar este servizo de Liña Verde. A Xunta de Galicia ven de licitar a obra de reforma do Centro de Saúde de Ribadavia, unha obra froito do compromiso adquirido co presidente da Xunta de Galicia na reunión que mantivo no pasado mes de setembro de 2020 co anterior alcalde César Fernández. Hoxe, o que se converteu no voceiro da oposición, remite a súa gratitude coa administración por manter o compromiso. O pasado 19 de febreiro deste mesmo ano, o conselleiro de Sanidade visitaba Ribadavia para presentar o proxecto de actuación. Hoxe iníciase o procedemento de licitación de xeito que a reforma do Centro de Saúde xa é unha realidade. Contará cun investimento final de case 700.000 euros. O Concello de Cenlle, en colaboración co Concello de Leiro, contratarán a través do Fondo de Compensación 4 peóns forestais cun contrato de 2 meses para a limpeza do paseo fluvial e da ruta de sendeirismo do río Avia ao seu paso por ambos municipios. Os interesados teñen 5 días hábiles, contados a partir de mañá, para presentar a súa solicitude no rexistro do Concello de Cenlle ou por calquera dos medios admitidos en dereito. O último día para inscribirse será o 28 de xullo ás 2 da tarde. Especialistas denuncian que levan máis de 2 meses solicitando a documentación sobre a limpeza destas fosas de Leiro e que atópanse coa resposta do rexedor de que se comprobou e que están en orde. Para o Grupo Municipal, esta resposta e modus operandi do Grupo de Goberno deixa en evidencia que o alcalde e o seu equipo descoñecen o contido das cláusulas do contrato da auga, así como o estudo técnico que eles mesmos aprobaron a finais de 2014. Dentro dese contrato e do estudo técnico que regula o Servizo Municipal de Auga, faise referencia a que as 14 fosas sépticas que recollen as augas residuais de 223 veciños e veciñas teñen que se limpar 2 veces ao ano cada unha delas. A Xunta ten previsto iniciar esta próxima semana novas obras de roza e limpeza nas marxes das estradas autonómicas das provincias de Ourense e Pontevedra. O Ministerio de Infraestructuras e Mobilidade renovou a cesión á empresa pública SEAGA para realizar tarefas de control de biomasa nas marxes das estradas autónomas das 4 provincias. No marco destas intervencións, este luns comezaron as obras na estrada O801 no tramo de Ribadavia e Pontebarxas e na variante de Marín a VG 4.4 en Pontevedra e Marín. Dende hoxe os trens que fan o percorrido entre Vigo e Madrid van deixar de circular pola chamada vía do Miño, que une Vigo e Ourense pasando por localidades como Ribadavia. Os trens entre o sur galego e o interior da península deixan de circular pola vía Vigo-Ourense para facelo polo corredor atlántico entre Vigo e Santiago e continuar cara a Ourense. O Bloque Nacionalista Galego considera que esta realidade vai contra o transporte público, contra as comarcas rurais do interior galego. Eso vai provocar unha menor utilización do transporte ferroviario. Que o pasado mes o alcalde Francisco José Fernández informaba de que se cubría a praza dun dos médicos que estaba de baixa de longa duración e que viñan reclamando dende hai tempos os partidos da oposición. Dende o Partido Socialista de Leiro volven a poñer o foco de atención no centro de saúde o considerar unha verdadeira tomadura de pelo tanto dos Sergas como do propio alcalde que non se cubran as vacacións da médica titular quedando novamente cun único facultativo. Apuntan que o igual que fixo ata o de agora o Partido Socialista
Socialista con diversas medidas de presión para exixir que se cubrise a baixa dun dos 2 médicos do centro de saúde, seguirá a reclamar unha atención axeitada e de calidade para os veciños de Leiro. A Comisión de Festas ven de publicar o cartel que dará conta da celebración da Festa da Anguía deste ano, que se vai a celebrar en colaboración coa hostalería local debido ás restriccións sanitarias vixentes e a situación derivada do coronavirus. Despois de sopesar a conveniencia desta festividade, os membros da comisión consideraron inviable a súa realización como era habitual, pero sí unha degustación de anguías fritas e de tempada de anguía en restaurantes do municipio para os días 5 e 6 de agosto. Os locais participantes son Parrillada ao Rincón e o restaurante Parque Náutico. O prezo será de 4 euros a ración de empanada e 10 euros a ración de anguías. Para asistir ao evento gastronómico é necesario realizar reserva telefónica nos números de contacto destes establecementos. Ademais, a comisión organizadora honrará a Virxe das Neves o 5 de agosto coa misa solemne e procesión, acompañados da charanga Europa, que culminará cun concerto no campo da Festa de Barral con aforo limitado e adaptado ás medidas de prevención do COVID. A Insoa dos Poetas na Esgueva do Carballiño será o escenario mañá dunha representación teatral a cargo dun grupo de actores profesionais e dirixidos por Rosa Puga Dávila. Sobre o camiño que realizaron a pé 7 membros da xeración Nos dende Ourense a Santiago de Compostela. A representación céntrase na estancia dos peregrinos no Carballiño despois de percorrer a primeira etapa do camiño, escenificando as súas aventuras e o aloxamento no Hotel Carlos. Será ás 12 do mediodía para celebrar o 95 aniversario da peregrinaxe que fixeron Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Cuevillas, Xavier Pardo, Alfonso Vázquez Monsardín, Lois Feixó e Antón Sánchez. A idea surdiu do presidente da Fundación Insoa dos Poetas, Luis González Tosar, en colaboración coa actriz e directora teatral Rosa Puga, a partir das crónicas da viaxe que publicou Xavier Pardo en Na Nosa Terra entre o 25 de xullo de 1926 e o 1 de abril de 1927. Este sábado, na Praza da Veracruz, Raquel Piñeiro presentaba a súa novela Albaña, nun evento cultural acompañado con música do grupo ourensán Guezos e o carballiñés Isidro Vidal. O seu libro non é novo, pero sí a tradución ao galego que foi escrita neste pasado ano. Outro dos temas relevantes da novela é o ecoloxismo. Mark Morris, un dos personaxes principais, compón unha canción tras coñecer a Rossano Ercolini, un mestre de primaria que hai máis de 2 décadas conseguiu frear os plans de construción dunha planta incineradora de lixo en Campanori, Italia, e creou, coa axuda do Dr. Paul Conet, o Plan Cero Residuos. Hoxe en día, este proxecto está a ser imitado en abondosas municipalidades do mundo. Estivo acompañada tamén por Óscar Gonfer, que puso a explicación do aspecto arquitectónico recollida nesta obra, e o arquitecto municipal do Concello de Maside. Letras de Albania convídante a unha paisaxe pola nosa bisbarra a través da historia e dos nosos costumes. O lector acompañará os nosos protagonistas pola nosa vila, camiñando dende a estación de tren do Carballiño ata o Muiño das Lousas. Durante a camiñata, Alba Ferreiro falarálle ao violinista Jacques Schwartz de moitas das nosas tradicións, entre elas a orixe da nosa festa do pulpo. No Rueiro a pé atópanse coa igrexa da Veracruz do arquitecto Antonio Palacios, coa capela do Sagrado Corazón e co gran balneario do Carballiño, obras do bearicense Daniel Vázquez Gulías, e tamén coa Praza de Abastos, do alaricano Manuel Conde Fidalgo.
A ruta do Vermú Pobarelo chega a súa segunda edición e con intención de facerse máis grande. Este ano a ruta será de 12 días seguidos e con 43 locais participantes. Coa consumición de Vermú Pobarelo servirase un pincho e entrarás en un sorteo de grandes premios. Este van ser 12 días seguidos, o ano pasado eran só os fin de semana, neste momento a ruta Pobarelo son 12 días seguidos, donde cada persona que entre a un local dos 43 participantes na ruta, que como xa comentaba antes, da cal expandémonos un pouco por a comarca, xa hai varios locales da comarca de Carballiño que se añadiron á ruta. Cada persona que entra ali pida un pobarelo, lle servirán un pincho de queixo Palo Santo, é un queixo que elabora a Central Lechera Galega, unha empresa de Cuntis, e tamén unha papeleta para entrar nun sorteo que cada persona ten que cubrir o nombre e o teléfono e entra nun sorteo dunha noite no Hotel Loixo das Toxa de 4 estrellas con direito unha noite para 2 personas con direito a desayuno e o spa do hotel, a maiores de outros premios como os que dimos o ano pasado. Eso se celebrará e todos faremos un sorteo na Plaza Maior o día 3 ás 11:30 da mañá, donde todas as participantes entregarán as súas papeletas e ali pues, faremos como ano pasado un sorteo e pois entregaremos nas nosas instalacións no polígono da Uceira os premios. Dende Paniagua quixeron agradecer o apoio do Concello e tamén da hostalería, un sector moi castigado por esta pandemia. O concelleiro de Turismo participou nesta presentación destacando a aposta económica e de emprego para o Carballiño, tanto da empresa Paniagua como do sector da hostalería, con gran peso na nosa vila. A través de unha empresa local que por certo, está aportando ahora mesmo, pois conta con máis de 40 personas empregadas na vila. É unha empresa, como ben dixen, local, con produto local, donde nós, do Concello, a nosa obriga é estar a potenciar todo aquilo que sexa local e que bueno, pois o sector hostelero, que é un sector importantísimo tamén, como o comercio, a hostelería, pois neste caso 43 locales que son participantes desta ruta do Pobarelo. Bueno, dicir que como novedade tamén ampliamos o que é un pouco a comarca, dicir que aquí temos incluso parte de San Amaro, parte de Dacón, de Maside. E, bueno, pois Carballiño é unha vila que vive de todo o entorno, entonces, oye, pois que mellor que se aporten tamén a estas iniciativas. Os encontros poéticos na Praza de Abastos, a poesía era aquilo, aprazou a súa presentación do pasado sábado a causa da situación sanitaria. Durante as próximas fins de semana, comezando por este sábado a mediodía, a cultura chegará á Praza de Abastos como elemento dinamizador. Kiko Valeiras, o seu promotor, contanos de onde nace esta idea. Vai ser un ciclo que titulamos A poesía era aquilo, con 3 presentacións de cada en seu libro. Iba a comezar o sábado pasado, pero por o tema da pandemia pois tivemos que adiar para ver un poquinho como estaba a situación, pero tamén é certo que non podemos estar continuamente nesa incertidume. Entonces, vai comezar este sábado 24 Pilar García Rego presentando un manario, un libro que editou con Galaxia fai pouquiño. E despois o 31 estará Xerardo Quintiá coa obra Inacabada de Doxinda Christensen, que editou tamén fai pouquiño en Alvarellos, e esa que quedará adiada pasa o día 7 de agosto, que será a presentación do El, unha obra que escribín eu xunto con Enma Pedreira, que participa con Colaxes, e un pouquiño así, traer a poesía á Praza de Abastos. A idea é que, a partir desta proba, se creen uns ciclos de poesía que poidan ter nese lugar o seu mellor esteario, estudando a posibilidade de volver de novo no outono. O potencial pode estar entre un ciclo a partir do outono xa asentado, sen que teña por que ser a presentación dun libro, senón traer a unha poeta galega que nos presente un pouquiño a súa obra, nun formato entrevista, iso ímolo ver, e donde a plaza estea máis implicada. Falaba
con Quini, con Elixio, que igual estaría ben facer pois unha especie de agasallo á xente que merque algún produto pois ese día, non? Un libro da persoa que presento, que sexa. Pero bueno, que hai así unha interacción, porque ademais eu creo que é un espazo, eu teño memoria de meniño, de que estiveran os postos todos cheos, que estuvera isto rebulindo de xente, e agora, bueno, pois é distinto, non? Tamén preguntamos ao presidente da Praza de Abastos, Eligio González, que valora de xeito moi positivo implementar actividades neste entorno para darlle vida. Bueno, desde o primeiro momento non que se poñeron en contacto con nós estes artistas, non, que hai que chamarlle artistas porque son os profesionales da poesía, da cultura, non? Pois a nos pareceunos algo excepcional, non? Sobre todo, pois moi interesante para a Praza de Abastos, non? A Praza de Abastos, digamos que é un edificio emblemático que temos aquí no centro do poblo, non? Ese tipo de actividades pareceme moi fermosas, non? Poñer a cultura en valor, non? Digo isto porque a plaza, aparte de ser un referente, non? De tipo, pois, de vender os seus produtos, non? Como así son sempre bons, non? E de calidade, pois, ter este tipo de actividades de cultura, non? Pois a nos énchenos de satisfacción, non? Poder ter, xa digo, ter estes artistazos aquí, non? Bueno, pois esperamos que lle guste a xente, non? Que veña a velo. Aquí as medidas pois de seguridade son totalmente perfectas, digamos que temos un aforo de 90 personas a día de hoxe, e logo pois temos unhas instalacións amplias cos seus geles, non hai ningún tipo de problema para que a xente poda vir a velo pois dentro da súa capacidade e dentro das normas que estamos a ter todos, non? Enmarcado dentro do Verán Cultural 2021 e, ademais, sábado de feira, hoxe presentouse no Concello do Carballiño o Festival de Habaneras, que terá lugar o vindeiro 31 de xullo. Hoxe, pois a verdade, pois unha gran nova que se recupere despois do anterior ano de pandemia que non fixo posible a súa celebración e que o colectivo, neste caso a Coral do Orfeón, pois volver a traballar, volver a afrontar este reto, porque este reto hai que dicir que non é un traballo dun día nin de dous, é un traballo de moito tempo, que se lle dedica moito tempo e ilusión, e que, polo tanto, pois os temos que felicitar porque un ano máis pois volven ter un bo cartel, volven ter un bo diseño do cartel e, sobre todo, pois volven a facer cultura, que é o máis importante. Animar aos veciños e veciñas a que acudan a Festival de Habaneras, recordar que levamos feito durante este mes moitas actividades culturais que se está facendo dunha forma pois moi rigurosa, cumplindo as normas vixentes, a xente se está comportando dunha forma excepcional e, dende logo, pois a cultura é segura. E no Carballiño O presidente da Coral do Orfeón, Rogelio Rodríguez, presentou hoxe cal será a programación do evento, que pola situación sanitaria só contará coa presenza do propio Orfeón e da Colexiata de Santiago de Compostela. Esta actividade que nos parece moi importante tanto para Carballiño como para o Orfeón. Elevar a cultura, elevar algo que todos sentimos, que é a música. Este ano, claro, é un pouco restringido debido ás circunstancias. Xa dixemos antes que temos pensado no auditorio, pero veremos o que pode pasar, que ao mellor teremos que leválo ao anfiteatro da Veracruz. E que non chova, que se vai estar en outro problema. Só estaremos dous coros. Estará o de a Colexiata do SAR de Santiago de Compostela e nós, o Orfeón. A Colexiata temos que tamén que agradecerlle o seu esforzo, porque é un grupo folclórico de canción galega, non ten no seu repertorio habaneras. Cando os invitamos a outros coros, pero, bueno, polas circunstancias este ano non existe, non veñen. Entonces, cando dixemos, mira, que este é habaneras, que non é solamente folclore, tedes que traer habaneras. E, afortunadamente, gracias ao director, que hai que agradecerlle moito, pois ensayou algunha habanera que tamén as traerá. Ademais, este ano, a homenaxe deste festival quedará na casa, rendendo homenaxe aos membros do Orfeón que faleceron nos últimos anos, entre eles o seu anterior presidente.
Algo que me esquecei de dicir, este ano os homenaxeados son os fallecidos, os finados, que desgraciadamente temos un grupo moi elevado. E sobre todo este ano pasado, que foron tres moi significativos. Por un lado, Emilio, o director anterior, o presidente anterior, logo Nina, un soprano, e Carmen, que se fai un mes ou mes e pico. E xa anteriormente, outros cuantos que saltarán aquel día. Entón, decidimos, en vez de traer calquer de fora para ser homenaxeado, mira, temos a estos aquí un recoñecemento, porque deron todo polo Orfeón, sobre todo, Emilio, que vivía, e o Orfeón debía moito, moito, porque foi unha persoa que non só vivía por Orfeón, senón que traballaba e gastaba polo Orfeón. Raquel Piñeiro, autora do libro Albania, presentaba a súa obra esta fin de semana no Carballiño nun evento amenizado como fío conductor pola música do grupo ourensán Guezos e polo carballiñés Isidro Vidal e con intervencións variadas, entre elas a aportación arquitectónica de Óscar Gonfer, arquitecto municipal de Maside. Hoxe, a escritora e o promotor do evento, ademais de compoñente do grupo Guezos, fan un balance moi positivo sobre este evento. Pois a verdade é que para min era a primeira vez que facía algo destas características, que me subía a un escenario realmente. Creo que dende o colexio non me subira a un escenario, e foi unha experiencia magnífica porque tivemos grandísimos colaboradores. Aínda que nos faltou moitísimo público que non puido vir por diferentes circunstancias, había moito calor, bueno, aparte do calor que fixo o sábado, que foi horrible, pero había moito cariño e había moito amor na pratea. A mí parece un evento máxico, non? O sea, desde o primeiro momento xa o que plantexa o libro xa me parece espectacular, aparte era unha historia que eu desconocía, non? E me pareceu espectacular xa, non? Pero, bueno, logo que foi todo o proceso de produción foi super bonito, levábamos un par de meses traballando, non? Casi un poquinho bastante ou máis. Estamos a finais de abril, cando contactei, é verdad. a finais de abril. E claro, todo o proceso foi, pois eso, gravar os recitados, encaixar as nosas cancións de Guezos, toda a parte técnica, bueno, foi bastante complexo, pero tamén moi bonito, non? Penso que o sábado foi, pois nada, o reflexo de esos 2 meses, non? De facer algo con agarimo, non? A Praza da Veracruz foi o lugar escollido nesta época de restricións sanitarias para acoller a este tipo de espectáculos, sempre que o tempo o permita, por suposto. A vida é rock and roll, es o último espectáculo de Miguel Ángel Rodríguez, El Sevilla, que dende o 2015 decidiu subirse aos escearios en solitario para dar renda solta á súa faceta de cómico e dende entón, con 3 monólogos, gañándose o favor da crítica. El Sevilla fixo un repaso onte no Carballiño das situacións cotiás que calquera persoa, famosa ou non, ten na súa vida, salientando que o rock and roll non é deitarse ás 6 da mañá despois dun concerto, senón levantarse a esa mesma hora para despertar os fillos e levalos ao colexio día tras día. Unhas anécdotas que sacaron o sorriso dos que se achegaron onte a ver este show organizado dende o Concello do Carballiño como actividade dentro deste programa de cultura. El Sevilla falounos do seu novo espectáculo que trouxo onte o Carballiño. Este monólogo, La vida rock and roll, es el tercero que hago, entonces la evolución primero fue la reflexión del hombre lengua, el segundo Frótamela, la historia del genio de la lámpara, y este La vida rock and roll. Pero todo esto nace cuando en el 98 me dice Paco Mir del Tricicle que me veía en un escenario de teatro y yo le dije que no tenía valor, y han sido la verdad muchos años pensando en el bueno de Paco Mir, y después pasaron otras 2 o 3 cosillas. Goyo Jiménez tuvo también mucho que ver a la hora de convencerme, y 2 o 3 cosillas que pasaron para estar haciendo monólogo hace esos 6 años. Y este es un poquito el primero. Yo era un loco que se creía Sócrates y que el público que venía era sus discípulos, pero la gente quería ver al Sevilla. El segundo era el Sevilla presentando una historia, pero la gente quería escuchar la historia del Sevilla. Y este es La vida es rock and roll, que termina un concierto de Mojino y el Sevilla entra en su camerino. Y entonces es el Sevilla confesándose en modo padre, modo hijo, modo marido, modo suegro, que soy suegro, y un poquito en resumen es lo que tiene que ver, o sea, es como nació La vida rock and roll y es con lo que tiene que ver.
Un éxito de público, con seguridade, mantendo as medidas preventivas. Dende o Concello queren agradecer aos voluntarios de Protección Civil, o Grupo Municipal de Emerxencias e a Policía Local o seu traballo en prol da seguridade nesta época de pandemia. El Sevilla falounos tamén desta época e a importancia do humor para axudar a superar a difícil situación que estamos a vivir dende o comezo da pandemia. Hombre, como humorista, el humor, lo que me ha hecho gracia, el humor, pues, dentro del mundo del ocio, ¿no? Del voy a divertirme, está el voy a reírme, también está quien le gusta decir voy a llorar al teatro, voy a sacar mis sentimientos, ¿no? Porque es una comedia, porque el tema del humor, pues sí que es verdad, ¿no? Que a toda esa gente que dice que en la pandemia el humor, gracias al humor, que nos han hecho superhéroes a los humoristas, pues a mí me hace gracia, ¿no? Que nos hayan hecho superhéroes, ¿no? Si somos ahora superhéroes porque hemos tenido una labor imprescindible en la pandemia, pues yo me alegro, pero que realmente es una suerte dedicarse a esto, y incluso en los tiempos difíciles. Si en los tiempos difíciles tu función ha sido pues más cercana y ha llegado a más gente, pues mira, encantado, ¿no? Pero que ojalá nos olvidemos pronto de esto y que el humor siga haciendo lo mismo que ha sido en la sociedad siempre, algo importante, posiblemente imprescindible, y que siga estando ahí, ¿no? Porque sin duda alguna todos absolutamente piensan en el tío más malaje o en la tía más malaje. Si hiciera las cosas con cierta simpatía y con cierto sentido del humor, todos te lo agradeceríamos más, guapa o guapo. O Concello de Ribadavia continúa apostando pola programación cultural e segura durante o verán. Así, durante o mes de agosto, o Concello desenvolverá o ciclo Cultura no Castelo, con actuacións dos monologuistas Carlos Blanco e Agustín Jiménez o 12 e o 30 de agosto, respectivamente, e tamén dous musicais, dos 80 aos 90 e o musical tributo ao Rei León, que terán lugar o 18 e o 19 de agosto. Ademais, o 7 de agosto tamén terá lugar a primeira das visitas nocturnas teatralizadas ao Castelo. Dende o Concello apostan firmemente pola programación cultural a pesar das dificultades, aumentando o esforzo e traballo para que a cultura sexa segura. O Arenteiro xa ten o calendario para os partidos desta tempada. O equipo de Fran Justo será o Grupo 1 e comezará unha nova andadura na Segunda Federación. O Arenteiro empezará fora da casa e tamén rematará fora. O primeiro partido será na fin de semana do 4 de setembro no campo do Arosa e a xornada 17, a última, será na fin de semana do 14 de maio do 2022 ante o Real Avilés. O Rally de Ourense, que se celebrou esta fin de semana coa participación de 80 pilotos, tivo o seu centro neurálxico na capital ourensá e celebrouse tamén nos concellos da Peroxa, Moeiro, Carballiño, Allariz e Toén. Na nosa contorna, os aficionados puideron desfrutar de él no seu percorrido por Maside, a Saleta ou a Igrexa da Veracruz. José Antonio Coete Suárez fíxose coa victoria logo de varios anos rozando o podio.